Que son moitos. Ímolos probar despois, Lucía, pero mira, agora o que podemos coller é a todo o programa aquí Galicia, toda a xente que está agora con nós e a toda Galicia e leválos a dar unha voltiña polo Grove, pola parte natural. A parte natural? Hai Sí. che moito, mira que praias. As Praia da Lanzada, Miradoiro de Xiradella, a Ruta das Pedras Negras. Vémolo. É fermosísimo. Veña, imos. Pero mellor vémolo. Tanto Grove como os restantes 16 concellos da Ría de Arousa teñen interesantes espazos naturais que paga a pena visitar. Vide conmigo. Estamos no miradoiro de Asiradella. Isto sería a parte do Océano Atlántico e a súa esquerda podese observar tamén o espacio intermareal Umia o Grove. Este espazo protegido conforma os municipios de O Grove, Sanxenxo, Meaño, Cambados e a Illa de Arousa e é un espacio considerado CEPA, Zona de Especial Protección de Aves. A xente ven aquí a facer turismo, é un dos puntos máis visitados do Grove, é un monte que ten 163 metros de altura e polo tanto podes observar todas estas vistas maravillosas. Algo que chama a atención a moitos visitantes é este petouto que chamamos no Grove, este con tan grande que puxa a natureza. Aos turistas gustalles moitos encontrar formas caras ou formas diferentes nestes diferentes tipos de espazos. Outro punto que ofrece unhas panorámicas espectaculares é este outro miradouro, é o miradouro de Conda Edra. Pódese ver a Praia da Lanzada, as Illas de Ons, e xa para outro lado podemos observar San Vicente do Mar no Grove. Se nos fixamos tamén para atrás, podemos observar toda a comarca de Arousa Norte, incluídas as Illas Sálvora, que forma parte coas Ons e coas Cíes e con Cortegada do Parque Nacional das Illas Atlánticas. Un dos enclaves máis visitados na comarca é a Praia da Lanzada, que acolle un grande número de visitantes, sobre todo en época estival. A Lanzada é unha praia que ten aproximadamente 2,5 km de extensión. Para recorrela hai un paseo de madeira e de volta máis ou menos durase unha hora. É un lugar bastante místico porque, bueno, conta a lenda que para que unha muller poida ser fecunda, para que poida ter un fillo, debería tomar un baño de 9 ondas na Praia da Lanzada, especialmente na época que se realiza a Festa da Lanzada na zona da Capela. Antiguamente o Grove era unha illa. Fai pouco máis de 400 anos era unha illa, entón a parte da Lanzada é todo o tómbolo de area que separa Galicia do que é a península do Grove forma parte de dunas de area. Para pasear, unha das moitas alternativas é este paseo de madeira que é o paseo de Pedras Negras. Pode ser que moita xente que se lle chame Pedras Negras pola especie de microalgas que cubren, que son como limos que cubren esas pedras, eses cons. Hai moitas calas, antigamente non se podía acceder a estas pequenas calas e gracias á creación deste paseo de madeira, pois xa os turistas poden chegar a elas e disfrutar da tranquilidade destas calas. O Grove ten dúas parroquias, a parroquia de San Martiño e a parroquia de San Vicente. Agora estamos na parte da Ría de Arousa, na zona de Punta Moreiras. As bateas, que temos moitísimas, máis de 3.000 bateas na Ría de Arousa e somos o terceiro produtor mundial de mexillón. Na comarca da Arousa Norte podemos divisar desde aquí a Guiño, que pertence a Ribeira, Boiro, a Pobra do Caramiñal e o Monte Curota, como colofón. Estes espazos naturais son un exemplo de todo o que ofrece o Grove. Esperamos vos no Grove. Moitas grazas por darnos aí ese